Pontevedra foi a cidade elixida para comezar as reunións dos candidatos das 7 grandes cidades de Galicia do BNG e, estando en Pontevedra, o tema protagonista da xornada foi o modelo de cidade. Dende o bloque dixeron e deixaron claro que teñen e sinten confianza e amor polo país. E que toda a nosa política ten moito que ver tamén co análise, co coñecemento, coa profundización da forma de entender a vida dos galegos. Nos temos un territorio determinado, unha forma de asentar nunha población tamén determinada, tenemos un gran patrimonio material, natural e tamén inmaterial. Sobre todo hai unha cuestión que me parece absolutamente fundamental e é que nos temos amor por este país e especialmente confianza neste país, non? Lores dixo que claramente o seu partido, tanto en Pontevedra como no resto das grandes cidades galegas e vilas, deixa pegada e ofrece unha alternativa de futuro pensando na cidadanía. E de como calquer cidade das galegas, prácticamente todas teñen características importantes e a clave debe ser en que os nosos candidatos e as nosas candidatas saiban ofertar á cidadanía unha alternativa creíble, fiable, de futuro, non? Para os cidadáns que viven nelas, non? E neste sentido, eu sinceramente o penso así, que ten máis posibilidades de facer un proxecto axeitado ás necesidades dos galegos e galegas, pois é unha forza política nacionalista como o BNG, que analiza seriamente a realidade e que fai propostas serias de cara ao futuro. Para a líder nacionalista e voceira do BNG, Ana Pontón, o bloque contará pros vindeiros comicios locais coas mellores candidatas e candidatos do país. Porque temos as mellores persoas para poder presentarlle á sociedade galega un proxecto claro, un proxecto de cidade ilusionante e que van a defender esa alternativa con todas as ganas, con toda a ilusión e con todo o traballo, porque nos confiamos nas posibilidades que hai neste país e sabemos que cando analizamos ben a realidade, cando poñemos en marcha políticas propias, vemos que os resultados son extraordinarios. Eu creo que o que consigue o BNG nos seus gobernos municipais e que quizáis o mellor escaparate pode ser Pontevedra, é un exemplo, non, de que temos un proxecto sólido, un proxecto que nos permite avanzar e un proxecto que realmente está apostando por mellorar a calidade de vida das persoas que vivimos nas cidades, non? Dende o BNG consideran que estas eleccións son importantes para o seu partido e para Galicia. Por esta mesma razón, van a por todas e sen límites. Si algo nos recoñece todo o mundo é que o BNG, cando ten capacidade para poder gobernar, os deixa pegada, son gobernos que dinamizan as cidades, que transforman, que melloran os concellos e, por lo tanto, nos pensamos que é importante, non, que nestas eleccións municipais demos un paso adiante, saímos con ánimos renovados, non, para enfrontar o reto das eleccións municipais, non nos poñemos límites, imos a por todas nestas eleccións porque pensamos, bueno, pois que neste momento somos a mellor alternativa para as persoas que queren transformar en positivo as cidades. Unha primeira reunión que tivo como escenario Pontevedra, un espazo onde o BNG deixará pegada ou igual, tal e como dixeron nesta xornada, que moitas outras vilas onde goberna o bloque, un partido que sempre o fai, dixeron, pensando na cidadanía e no seu benestar.